A reordenación do tráfico rodado en Viveiro é unha bella reivindicación dos veciños. Eu creo que sí, porque polo menos os camións de madeira que grandes, que estorban moito por aí, pois pasan por ali e queda libre todo isto por aquí. Porque había veces na Semana Santa que tiñan que estar 2 horas esperando os coches. E así, pois, van palo, pasan por un lado, e van para aquí, pasan por outro. Eu creo que está mellor. Deputación e Concello veñen de rematar as obras dun plan que vai descongestionar a circulación de vehículos e peonalizar o casco histórico. Porque o casco histórico soportaba un montón de tráfico, entonces había un montón de caravanas, entonces creemos que había que reorganizar o tráfico e crear outra vía alternativa para que a xente que non viñese ao casco histórico pois desviase e non tivese que pasar a propósito. No proxecto, a institución provincial investiu 185.000 euros. É unha obra que apostou moi duro a Diputación por elas porque pensamos que é unha forma de responder o que solicitou no seu día a xente de Viveiro a través dos presupostos participativos e, por tanto, é unha demanda que xa tiñen aí. Pensamos que isto vai dar moito valor ao que é o Concello de Viveiro. Eu penso que sí, que pode favorecer porque agora hai mucha gente que ha venido de vacaciones e é normal que lo pongan en doble dirección. Quizás en el invierno é máis desahogado. Tras la Semana Santa iniciaránse as obras de pavimentación e dotación de servizos entre a Avenida Cervantes e a Praza Juan Dona Petri. A este proxecto engádese o do Parque Ambiental, outro dos investimentos da Deputación de cara á transformación de Viveiro.